resto de autoridades, vecinos, veciñas, para mí é un placer estar hoxe aquí, porque a invitación de Lidia con esa sonrisa, con esa ilusión e con esa alegría con que transmite todo e pide todo para o seu querido nós, pois como éramos a dicir que non. E como ben dicía Lidia, pois aquí se xunta un pouquiño cada pata da Consellería do Medio Rural. Empezando pola Rosa de Mos, que transmite pois esa tradición, ese bo facer, esa beleza e esa paixón pola agricultura que temos en Galicia, que ponemos en cada planta, ben sexa unha roseira, ben sexa calquera cousa que plantemos na nosa horta, ponemos todo o amor e todo o cariño para que dea os mellores froitos. Pois así é a Rosa de Mos. Ese cariño que levamos os galegos pola terra e por cultivar. E por outro lado, a empanada de millo con berberechos, como dicía Roberto, ou con aquela cousa que se lle poña pois a mesa e onde nos juntamos os galegos para disfrutar desa Galicia calidade, deses produtos e dese bo facer dos nosos agricultores e gandeiros. E é unha inmensa honra traballar por todos eles e representarnos como representades hoxe aquí en nós. E sumamos unha cousiña máis, porque Lidia é valente, ten esta ilusión e esta alegría, e este ano quixo traer o viño rosado en a proporción dese excelente calidade do viño das Ribeiras Sacras, que hai que beber con moderación, pero sempre brindar unha copiña de viño, e o rosado, pois, marida perfectamente coa Rosa de Mos e coa empanada de millo. O ano que ven será o excelente escaparate, será o escaparate do viño rosado de Galicia e teremos, pois, unha exposición das distintas bodegas que queiran achegarse con este produto de excelente calidade para que todos e todas os asistentes á feira e á festa da Rosa de Mos poidan disfrutar tamén dese maravilloso rosado que temos en Galicia. Xa vai sendo hora de probar esa empanada. Eu agradezolle a miña amiga Lidia de todo o corazón este convite e a vos que disfrutedes moito desta festa da Rosa, da empanada de Mos e de Mos non só nesta ocasión, senón en todas as veces que queirades, que estou seguro que os mosenses vos van a recibir ou nos van a recibir con brazos abertos. Moitísimas gracias.